Durante a visita ás instalacións da fábrica Géneros de Punto Montoto, Pablo García estivo acompañado por 2 membros da directiva. A ambos, o senador trasladoulle o compromiso do Ministerio de Ciencia e Innovación de renunciar á quita do 33% dos algo máis de 4 millóns de euros de préstamo que afirma recibiu da Administración estatal. Unha renuncia que supón 1,1 millóns de euros. Pero hoxe por hoxe podemos dar por resolto ese problema co cal tamén o Ministerio colleu o seu remo, facendo as palabras de Castro, e iso, que se trata de coller todos o remo e remar. Coller todos o remo e remar, non se trata de coller o remo e deixarse levar na canoa. Aquí temos que remar todos. Pablo García pediu que siga existindo esa colaboración entre os axentes implicados para axudar a Montoto a sair adiante.